Os marcos, movelos marcos, somos unha potencia embalados físicos e mentais. Por que sempre movemos os marcos neste país coa de líos que eso supoñía, non? Por que? Por teima co veciño do lado? Porque non sabemos a como está o cerrado no noso concello? Por mal rollo? Eu, sin embargo, creo que o feito de mover os marcos puido ser aproveitado moi ben no seu momento. Imaginade nos tempos do Prestige, cando aquel barco estaba ali no medio, ter mandado para lá un barco de pandereteiras, que os barcos pasarían pero acojonaos. A máis Pinto de Herbón a botarlle unha ali, no? Por outra banda, eu pensaba que a opción, naquela circunstancia, a opción galega, sería ir ali, como a de quen, e mover o marco do mar, no? Mover o marco do mar, e cando se deran conta pasaban a 50 kilómetros das nosas costas. Esa era unha posibilidade. Outra das razóns, non sei se coincidiredes comigo, está na cuestión do perito. Somos unha potencia en peritos, en ingenieros técnicos, non? Que é un perito? Podemos entender que é un tipo basicamente que vai ali e dictamina, non? Somos un país de peritos. Cantos xubilados do noso país van pola mañán e poñense ali a mirar a obra, non? Nada, así nada, eh? Eso así, como non lle metades formijón, non vai. O perito ten pouco que facer. Eso é universal. O perito é universal. Pero nós, neso somos especialmente vos. Este feísmo arquitectónico do que falábamos dá no noso país sitios tan insólitos e hai amazo como Santa Comba, que xa o mesmo nome asusta, non? Santa Comba, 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 marcha os sábados pola noite. Casas extrañas, cada quen construiu o que lle peta, como lle peta, o que lle peta. E que resulta? Que ti miras unha rúa galega e ves a historia arquitectónica da humanidade. Empezas por unhas pintadas, fora non, independenza, tal, e dixe, hasta aí outro glodita, non? Xa fixo as súas pintadas. Pero a continuación, hai alguén que fixo unha nave de formigón cun ventanuco así e dixo románico. Que sobrio. Pero eco do lado meteu 4 pisos e aproveitamento baixo cuberta e dixo, aí vai o gótico para arriba, non? Pero inmediatamente alguén puxo toda a fachada con baldosas de cores, dixo barroco. Que rebuscado. O seguinte reconstruiu a casa e dixo, bueno, menos mal que existe o neoclásico. E xa por último ves uns bidóns, lixo, un montón de cables e dixo, mira, eu a arte contemporánea na entendín na puñetera vida. Pero fíxate que nunha rúa percorres a historia arquitectónica da humanidade. Somos unha potencia. Pero non solamente embalados físicos. O pior de todo é o balado mental, ese que nos impide avanzar como povo. Cal é o balado mental deste país? Eu creo que é esta cousa galega de protestar dicindo, eu non, nunca o vistes. Pasou moitas veces. Eu lembro aquela época que vos contaba, aquela época en que os actores protestábamos e a xente que podía protestar estaba calada, chegando de Ámsterdam. O que é chegar de Ámsterdam? O que significa volver de Ámsterdam? Sabedes o que é Ámsterdam? Eses coffee shops que chegas ali e hai que probar o sitio, entendes? Hai que probar o producto local. Xa Ámsterdam é bonito, pero entras nun coffee shop e ves que pon Super Skunk, Silver Widow, destas cousas que nin oiras falar, e dixo tipo, mira, vasme dar un menú de degustación e eu vou probando un pouco de todo. Claro, saes do coffee shop e flipas no primeiro sumidoiro. Ti xa chegas ali e dixo, que bonito sumidoiro, neno, estarán aí las tortugas ninja, Donatello, e xa non fai falta ver máis. O producto local é o que ten, non? O balado mental. Chegando de Ámsterdam, a Compostela, maleta, estampa ben galega, bar Tres Eles, un sitio onde paran ali, bueno, os choliños de Santiago que van allí a tomarse los tetrabricks, non? A rúa completamente levantada, o alcalde e toda a corporación
mirando alí como estaba a situación, ¿no? Que xa sabes como son, que son moito de mirar a obra, ¿no? En esto, o tipo do bar que levaba un ano despotricando contra o alcalde dentro, sen atreverse a sair. E un dos choliños dicindo: díselo ahora, aprovecha que lo tienes aí delante. E o tipo, a galera, e non saiu. Quen saiu? O choliño. Así que tens en alcalde, no? Pois isto así non pode estar, que yo haya caído as veces, entende? O choliño era quen protestaba, o tolo, o actor, con toda a razón do mundo, e o outro e tiña o alcalde diante. O pior non son os balados físicos, o pior son os balados mentais. Non atreverse a dicir as cousas cando hai que dicilas, cando ten razón e non queda máis remedio que dicilo. Por eso, por aí é por onde podemos avanzar e ser realmente unha potencia. A próxima semana falaremos de máis cousas. Grazas por escoitarnos. Boas noites, nunca máis.